Este anteproxecto que vai a ser discutido nesta xuntanza do Consello de Comunidades Galegas e que a Xunta está promovendo ten tres obxectivos fundamentais. En primeiro lugar, actualizar e regular a participación das novas entidades que xurdiron nestes últimos 30 anos, con especial atención a fomentar a participación da xuventude e a participación da muller no mundo da galeguidade. En segundo lugar, fomentar os procesos de unión ou fusión das comunidades e entidades galegas, porque estamos convencidos de que a través da cooperación esas entidades galegas sobrevivirán no tempo, serán máis útiles para os galegos e serán tamén máis útiles para os seus propios socios. E, en terceiro lugar, reforzar a orientación económica das entidades conscientes de que teñen un papel na internacionalización da economía galega. Nela terán cabida as inquedanzas, desexos e aspiracións de Galicia universal a que queremos darlle pulo. Temos nas nosas mans unha ferramenta de extraordinario valor no mundo actual. Saibamos actualizala e saibamos tamén utilizala. Se o facemos, esa Galicia identificada co mundo que inspiraba a Vicente Risco seguirá sendo unha realidade. Vós sodes a demostración de que Galicia non é, non foi e nunca será pequena.